Que tal saudos? Luciano Sobral ou Ángel Moldes, un dos dous ocupará a alcaldía de Poio nos vindeiros 4 anos. Intentamos resolver a incógnita de contado. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. En Poio parece que non está tan claro quen vai ocupar a alcaldía. O Partido Popular de Ángel Moldes foi a lista máis votada, con 8 concelleiros, e solamente necesita a abstención de Avante Poio para poder gobernar. Pola súa banda, o BNG de Luciano Sobral intentará chegar a un acordo co Partido Socialista e coa agrupación liderada por Silvia Díaz para continuar no poder. Hoxe saímos á rúa para saber que opinan os veciños. Está ben que subir o PP, porque xa son moitos anos gobernando o Bloque, o PSOE, isto quero un cambio xa fai falta. Home, podía ser mellor, pero bueno, quedamos contentos. Está complicada la cosa. No va a haber el cambio que la gran mayoría queríamos. Penso que si hai un cambio sería peor seguramente. Pois necesita outro alcalde. Porque ese señor leva 24 anos como alcalde e eso non pode ser. Hai que cambiar, hai que mirar máis para allá. No sempre mirar a misma gente, 24 años gobernando, ¿para qué? Entonces, que el sitio es bueno, ¿no? El poder es muy importante, pues no, hay que dar más vida. Eu creo que debería de haber, pois como moito, 2 legislaturas para todos. Inda que a mellor non cambiase o partido, sí que cambiase pois a directiva, non? O alcalde, os concelleiros que se presentan, porque eu penso que sí que se estancan un pouco na forma de traballar e que teñen un método sobre traballar nuns temas, adícanlle menos a outros, e co paso do tempo estancanse. O lóxico é que cheguen a un acordo o BNG, o PSOE e esta edil independente, non? Saiu do BNG, ten ideoloxía de esquerdas e nacionalistas, o lóxico é que apoie a Nito para gobernar co PSOE. Ela que vote polo menos os do Bloque e os demais para casa tamén, como a votaron a ela. Es la que tiene la llave y no debería pactar con ninguno, dejar a la mayoría y ella ser la llave. No me parecería lógico que los de Avante firmaran, o sea, llegaran a acuerdo con el PP, no sería lógico, no me entra na cabeza que puedan pactar esos dos. Hoxe en día cos políticos eu penso que non podemos ter nada seguro porque cambian bastante dunhas eleccións a outras. E máis política, froito desas eleccións do pasado domingo, o Partido Socialista abre as portas ao BNG e cree que a única opción posible para gobernar Pontevedra é un bipartito. Tino Fernández cree que os resultados electorais son a clara mostra de que os pontevedreses queren os socialistas no Concello e confían no acordo entre o Partido Socialista e o BNG. Cabe recordar que o bipartito entre ambas agrupacións xa se produciu entre os anos 2013 e 2015 e que, segundo o voceiro socialista, corresponde aos anos dourados de crecemento da cidade. Ademais, o candidato á alcaldía afirma que estes resultados electorais son a semente dun cambio na boa vila. Tino Fernández séntese orgulloso de todo o traballo feito durante a campaña electoral e asegura que todos os membros da candidatura estiveron implicados nela. Deste xeito, a agrupación socialista preséntase como o único partido que pode garantir un futuro en Pontevedra con dereitos laborais intocables como a educación e a sanidade universais e tamén unhas pensións dignas. E Ciudadanos tamén quixo facer balance dos resultados obtidos nas eleccións locais. Goyo Revenga mósase orgulloso de manter o único concelleiro que tiña o seu partido na Corporación Municipal e está convencido de que fará unha oposición construtiva e leal a Pontevedra. Con moi pouco hemos sacado mucho. Esta é a valoración que fai o portavoz de Ciudadanos de Pontevedra dos resultados electorais. Goyo Revenga está contento, aínda que asegura que a súa agrupación sufriu o voto útil do Partido Popular. Estamos sentando las bases. El crecimiento es lento, pero claro, somos un partido, como quien dice, nuevo. Sí que está claro que, viendo lo que ha pasado en otras formaciones, lo podemos considerar un éxito. Goyo Revenga cree que a política local entra agora nun período moi interesante, no que, segundo el, o BNG está máis do Partido Socialista. Creo que, en este caso, el PSOE tiene amarrado al BNG y Tino Fernández tiene amarrado al señor Lores. Quiera o no quiera, no creo que puedan gobernar con acuerdos puntuales. La situación ha cambiado mucho. A agrupación municipal asegura que quere o mellor para Pontevedra e por iso adiantan que farán unha oposición constructiva.
vamos a hacer una oposición constructiva y vamos, sobre todo, a hacer una oposición pensando en los pontevedreses, no pensando en el proyecto nuestro, lógicamente, pero sobre todo pensando en Pontevedra y en los pontevedreses. Queremos lo mejor para el municipio, tanto para la ciudad como para el rural. Goyo Revenga adiantou que o partido analizará nos vindeiros días as súas opcións e determinará unha estrategia nacional con respecto á investidura do día 15. Comezaron as obras da rúa Lepanto tras concluir os traballos en Benito Corval e tal e como anunciara xa o Concello, a reforma urbana continúa agora neste céntrico vial. O proxecto desta zona consiste na creación dunha plataforma única con pavimento de lastro confinado en bandas de formigón e cunha zona de estancia con árbores e bancos. Ademais, tamén se vai renovar o servizo soterrado de saneamento, a cometida de auga e tamén a separación de pluviais e fecais. Por último, cambiarase a iluminación de toda a estrada. Deste xeito, a rúa Lepanto terá un deseño de Indendo Conceño de gran calidade e de preferencia peonil e con estacionamentos de servizos. As obras, que teñen un custo de 183.000 euros, prolongaránse durante 4 meses. Pontevedra volverá a converterse na capital do deporte, nesta ocasión co Europeo Júnior de Loitas Olímpicas que se vai desenvolver entre o 3 e o 9 de xuño. No evento van participar 30 deportistas españois, 3 deles galegos. Máis de 1000 deportistas de 37 países distintos daránse cita a vindeira semana en Pontevedra. O farán para participar no Europeo Júnior de Loitas Olímpicas, un evento que volve a situar a cidade no mapa internacional. Es la cita más importante que se va a producir en el continente, en este caso en España, después de los Juegos Olímpicos de Barcelona. O campeonato dividirase en 3 modalidades con 10 pesos en cada unha: loita grecorromana, loita feminina e loita libre olímpica. Os representantes das diferentes administracións están convencidos de que este evento traerá a Pontevedra moito máis que deporte. Estamos a falar de unha proxección non só da cidade, non só da provincia, senón de todo Galicia, que nos interesa moito, porque hai 3 aspectos: un aspecto de retorno económico directo pola xente que se acerca aquí, outro de estar sementando cara ao futuro e posicionar a provincia e as Rías Baixas e Galicia no mapa tamén de cara ao futuro, e logo outro de promoción, porque un evento da categoría deportiva de élite como este e os outros, pois tamén anima moitísima xente a facer deporte. Esas 1500 persoas de 37 países van a coñecer pois eso, a nosa ciudad, a nosa provincia, as nosas Rías Baixas, e van a quedar enamorados de Pontevedra, como non pode ser de outra maneira, porque témolo todo. Temos paisaxe, temos gastronomía, temos clima, que como siga así esta temperatura, pois van hasta poder disfrutar das nosas playas, e son persoas que seguramente volverán. O evento desenvolverase no Pabillón Municipal dos Deportes en horario de mañá de 11:30 a 2:30 e pola tarde de 5:30 a 8:30. Os deportistas que consigan situarse entre as 8 primeiras prazas poderán clasificarse para o próximo Mundial Júnior de Estonia. Así que estade ben atentos, porque os galegos, tanto Nerea Pampín como Santiago Sánchez, teñen claro cal é o seu obxectivo. A miña meta é quedar campeón, va. Mal. Todo listo no auditorio de Ribadumia para unha nova edición do Contrastes. Hoxe imos reunir a 4 alcaldes da nosa contorna que obtiveron maioría absoluta: a alcaldesa de Moraña, o alcalde de Ribadumia, o rexedor da illa e tamén o alcalde de Barro. Ademais, tamén imos entrevistar o líder da formación Partido Barbanza Independiente. Non o perdan.